O Concello de Cambados aporta cada ano axudas aos diferentes centros escolares da vila para realizar as melloras que necesiten. Entre as actuacións deste ano está a mellora da accesibilidade ao Colexio de Sant Tomé, unha obra que tamén permitirá ampliar o patio. Porque estamos ganando en accesibilidade, estamos en esta entrada, que é, ao fin e ao cabo, a entrada principal do colexio, tiña zonas escalonadas que non eran accesibles para persoas con mobilidade reducida, e ao mesmo tempo estamos gañando en seguridade para o resto de alumnos, docentes e resto de persoal, e, sobre todo, estamos gañando espacio de patio para que se poda dar un uso, un aproveitamento acorde ás necesidades que teña o centro. O proxecto ten un custo de 18.000 euros, dos cales o Concello inviste 10.000 e os outros 8.000 son aportados polo propio colexio. Dende o centro sinalan que estas obras son necesarias para mellorar as condicións dos máis pequenos. A ver, era unha zona de patio de moito pequeno accidente, unha zona que tiña moitos diferentes alturas, moita caída, entón ao quedar todo nivelado, pois ganamos en espazo útil de patio. O propio director tamén matiza que a obra supón un salto cualitativo, especialmente pola actuación que trae lugar na mellora do saneamento. A ver, realmente é un salto cualitativo en canto a patio, en canto a accesibilidade, e incluso tamén pois en canto a saneamento, porque pois, tamén se fixe un replantexo das augas pluviais, pois é unha alegría pois, bastante grande para o colexio, non? A previsión é que a obra se remate nos vindeiros días sen afectar o comezo do curso. O goberno local triplicou as súas axudas aos centros escolares nos últimos anos ata os 45.000 euros, realizando tamén actuacións no colexio de Vilariño, Corbillón e Magariños.